Moito ambiente, moita xente se siga chegando aquí á Feira do Viño do Ribeiro 63 edición. Xa parou de chover, sigue escapando o tempo e está todo o mundo, toda a xente convidada a que veña a pasar un día de gloria no último día da Feira do Viño do Ribeiro. Falamos de Viño do Ribeiro, tamén falamos de iniciativas moi importantes como pode ser a de Novo Rural. Estamos aquí coa secretaria desta asociación, con Inma Rúa, a parte propietaria dunhas caballas de turismo rural ubicadas no concello de Cénllec que se denominan o Rincón dos Sentidos. Moi bons días. Moi bons días, que tal? Inma, chegada de Berín, aterrizou aquí na comarca do Ribeiro e quedou totalmente enamorada desta bisbarra ata o punto de que hoxe por hoxe é propietaria da súa empresa. Pois sí, despois da pandemia, miña nai xa levaba vivindo nesta comarca moitísimos anos, casi 30 anos, un pouco despois para chegarnos á familia, pois decidí mudarme aquí, vivía en Compostela os últimos 20 anos, e sí que me quedei prendada, enamorada desta paisaxe. E é que o Viño do Ribeiro sigue ampliando os seus tentáculos para intentar aumentar este negocio, que non é só viño, é tamén turismo, verdade? Pois sí, é un pouco, creo que todos en conxunto facendo unha simbiosis perfecta, non? Pois moita xente que ven ao meu aloxamento pois ven por mor da Feira do Viño e ao revés, xente que se achega a visitar o meu aloxamento que non sabía que coincidía esta fin de semana coa Feira do Viño tamén se achega. Entón, me parece que é moi importante que sigamos todos facendo unión, tanto as bodegas como os aloxamentos, para que todos xuntos podamos atraer a un turismo de calidade a este destino. Turismo de calidade que busca unha oferta amplia, esa oferta témola que poñer en valor, e xente como a ti realmente é importante que aposte por algo como é a comarca do Ribeiro. Contanos un pouco o que ven sendo as reservas durante todo o ano, que público notas, que demanda máis esta xente que ti ves aloxando no teu negocio. Vale, nos dedicamos ao ecoturismo, é un perfil de turista pois moi especial porque busca o auténtico, busca experiencias de calidade. Tamén moita xente ven por o tema do viño, non? Para facer diferentes visitas ás adegas. No inverno pois é complicado atraer xente, pero penso que é un destino que pode ser moi importante, pois o tema das termas, unha atracción moi importante a ese turismo de inverno. E sobre todo o que sí que percibo da xente é que se queda sorprendida de tanto que ten que ofrecer o Ribeiro, sempre moitos deles repiten ou pretenden repetir. Entón, me parece moi importante que nos consolidemos como un destino turístico de calidade, e sobre todo único, exclusivo e auténtico, sobre todo auténtico. Somos auténticos, Ribeiro é autenticidade. Inma Rúa, este ano dentro da Feira do Viño do Ribeiro temos unha novidade moi bonita que falamos desta iniciativa para achegar o mundo do viño a xente con discapacidade auditiva dentro da linguaxe de signos. Como se percibes ti, dentro do teu punto de vista, que está recibindo a xente esta iniciativa? Me parece que a está recibindo como unha acollida moi agarimosa. Tamén nos dentro da Asociación de Novo Rural, penso que xa comentou outro día o presidente, pero tamén vai a ser un proxecto pioneiro para tratar de achegar pois a nosa web e todos os nosos aloxamentos ás persoas en lingua de signos. E tamén no meu aloxamento no Rincón dos Sentidos van a facer unha experiencia piloto para tratar de poñer todas as sinalizacións, as recomendacións que lle facemos aos hóspedes, todos os espazos do aloxamento tamén traducido á lingua de signos. Pois aquí teñemos as palabras de Inma Rúa, repetimos, propietaria de O Rincón dos Sentidos, unhas caballas espectaculares que están no concello de Cénllec, cal convidamos a todo o mundo que as veña a visitar. E aquí seguimos avanzando en Tivo na Onda, Así Radio, Ourense, a Porta de Galicia, na 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro.